A Consellería de Sanidade leva anos recortando e desmantelando os recursos da sanidade pública galega, especialmente na atención primaria. Os responsábeis do Sergas son incapaces de planificar e xestionar a atención primaria. Reducen persoal, danlle prioridade pola consulta telefónica ante a presencial, hai dificultades para conseguir cita, péchanse consultas, centros e PAC, etc. Impiden o acceso normal á asistencia sanitaria da poboación e crean listas de agarda inaceptábeis. Desapareceu a atención primaria, a promoción, prevención, rehabilitación e o personal está sometido a unha situación de presión, inestabilidade e precariedade incompatível con calquera atención de calidade. É preciso incrementar o persoal médico e de enfermaría do centro de saúde e redimensionar os seus cadros de persoal. Debemos reivindicar o proceso de recuperar os recursos, as especialidades, garantir a accesibilidade á asistencia, desmasificar as consultas, acabar coas listas de espera, que son incompatíveis cunha asistencia racional e de calidade, antes de que sexa demasiado tarde. No caso particular do PAC de Vilalba, a situación é dunha gravidade extrema, con insuficiencia ou mesmo carencia de persoal sanitario, citas médicas non inferiores a 15 días, prazas de médico de cabeceira que se xubilan e non son cubertas as súas prazas, baixas non cubertas. Todo isto unido a unha absoluta pasividade e ineficacia da xefatura local de atención primaria ou comunicados do Sergas no que di que están traballando no asunto ou botándolle a culpa a outros. Acábase de remodelar a sala de espera pediátrica do PAC para que sexa ameno seguir esperando. Por todo o anterior, dende o BNG de Vilalba, dada a situación de precariedade no centro de saúde, rogou ao Pleno do Concello vilalbés exixir ao equipo de goberno da Xunta de Galiza, nomeadamente á Consellería de Sanidade, a inmediata recuperación da totalidade dos servizos neste centro para garantir a atención sanitaria da poboación afectada, tal que en dereito corresponde e procede, aquí e no resto do país, revertindo o seu desmantelamento. Así queremos animarte a que acudas a participar á concentración que terá lugar o día 9 de xaneiro ás 12 diante do Centro de Saúde de Vilalba. Están xogando coa nosa saúde. O noso sistema sanitario é un ben moi preciado e coa saúde non se xoga.